Ben, bo día a todos e a todas, moitas grazas por acompañarnos neste almorzo informativo. Falo en nome de todo o Goberno local, cando digo que para nos un placer recibirvos hoxe unha vez máis aquí en María Pita para falar de xestión, de Goberno e para facer balance. Este venres 14 de xuño estamos a só 3 días de facer o primeiro ano deste segundo mandato, mais tamén a 24 horas de cumplir 5 como alcaldesa da Coruña. Por iso espero que me permitan que antes de comezar coas cifras e cos datos faga unha pequena reflexión. Penso que todos e todas, se botamos a vista atrás, coincidiremos en que a Coruña está a vivir neste tempo a transformación urbana, social e cultural máis importante das últimas décadas. En efecto, este lustro demostra que a segunda gran modernización de A Coruña está en marcha. Un simple exercicio de memoria evidencia o cambio a mellor que desenvolveu a cidade. A que recollín, en 2019, vivía crispada, en parálise, con todos os grandes asuntos pendentes, con cuestións centrais bloqueadas, ao igual que importantes demandas históricas dos barrios. No primeiro mandato conseguimos desatascar a práctica totalidade deses temas e poñer os piares do proceso de futuro e avance para décadas no que estamos agora. Así o entendeu a cidadanía, convertindo a este goberno no primeiro que subía en concelleiros e concelleiras nunha convocatoria electoral no que vai de século. A Coruña é outra agora. Pode volver a mirar cara adiante con ilusión tras os problemas da década pasada. A cidade recuperou o dinamismo, ten en marcha multitude de iniciativas que miran moito máis alá deste mandato porque están chamadas a perdurar no tempo. E, sobre todo, a Coruña recuperou nestes 5 anos o impulso e o orgullo perdido. Como corresponde ao noso papel histórico, volvemos a competir como referencia imprescindible do noroeste peninsular ao nivel das grandes cidades europeas. Volveu o coruñesismo, mirando a 2030, sen complexos, á hora de definirse como motor de Galicia e, polo tanto, fondamente galeguista. Regresamos ao modelo de progreso tradicional da cidade adaptado aos tempos actuais. Se en parte da década pasada parecía complicado defender esa idea, agora podemos afirmar con datos e feitos na man que retornamos ao noso lugar, o de ser a capital económica, social e cultural de Galicia, o que nos corresponde. Este cambio no modelo de cidade cara a esa Coruña máis amable e máis humana pola que tanto traballamos e que os coruñeses tanto precisaban. Que a Coruña hoxe é unha cidade mellor que no 2019 non é unha opinión. Hoxe a Coruña ten 5.000 habitantes máis que no 2019. Gañou poboación e apunta a traspasar a barreira dos 250.000 habitantes, un dos obxectivos que nos temos marcado. Hoxe a Coruña ten a cifra de paro máis baixa rexistrada nunca. Hoxe a Coruña crece con novos barrios cunha gran demanda. Xuxán prácticamente rematado e Visma a piques de empezar. Hoxe a Coruña volve ser, sen discusión, o motor de Galicia e, ademais, o é cunha maior calidade urbana. Hoxe esta cidade é máis atractiva e por iso somos un referente no turismo do norte de España e un referente tamén na celebración de grandes congresos como o que esta semana reúne a 2.500 médicos de diferentes países e que escollen esta cidade e non outra porque a valoración nacional e internacional que temos é cada vez máis alta. Hai uns meses falábamos de 100 días de avances, atendendo ao primeiro trimestre deste goberno local. Hoxe poderíamos continuar esa liña falando de 365 días de avances, mas penso que para entender e gobernar unha cidade como a Coruña hai que ter unha óptica máis aberta, con luces longas. E xa que a data o merece, paso a facer balance dos primeiros 5 anos de modernizacións. 5 anos de modernizacións que son tamén 5 anos de goberno, levando a cabo políticas de acordo a 3 eixos fundamentais: a dinamización económica, o benestar social e a igualdade de oportunidades e o fomento e a promoción da cidade atendendo a cultura, o turismo e o deporte, respondendo así e impulsando a identidade da cidade, vanguardista e popular e sempre activa. Mais, como digo, para entender e gobernar unha cidade como a Coruña, compre non ter unha visión a curto prazo e tampouco unha visión estanca ou dividida. Por iso, todas e cada unha das accións, logros ou investimentos que se fan non pertencen a unha área, senón ao conxunto do goberno, ao Concello da Coruña e, por ende, a todos os coruñeses e coruñesas.
Estes 5 anos caracterizáronse polo traballo conxunto entre nós, mais tamén coa oposición e outras administracións. E así seguirá sendo, dende unha óptica transversal, global e ambiciosa para a cidade. Prometín diálogo e amabilidade no meu discurso de investidura hai 5 anos, e creo que cumprín. As diferencias políticas non son agora unha fenda insalvable, senón posicións na procura dun lugar común, sempre con a Coruña por diante. Mais tamén este lustro estivo caracterizado por 5 grandes cambios e transformacións no modelo de cidade. O primeiro é o cambio na mobilidade urbana. Creo que é unha das transformacións máis significativas da cidade dende unha doble perspectiva: a ampliación e mellora do espazo público e a aposta polo transporte sostible. No primeiro mandato recuperamos 55.000 metros cadrados de espacio público para uso cidadá, humanizando e facendo máis accesibles case 30 rúas e prazas. Nestes primeiros 5 anos podemos dicir que son xa 45 as actuacións realizadas ou en execución en distintos puntos da cidade para facer máis amables as nosas rúas. Facer a cidade máis humana e máis amable non é unha frase feita. É transformar espazos que antes eran lugares de paso en sitios nos que dá gusto estar, nos que as persoas se sentan nos bancos ou se paran a falar. Fixémolo e farémolo en todos os barrios. A transformación de Ramón Cabanillas nos Mallos é un exemplo que me gusta especialmente, pero podemos poñer outros, como a Rúa Compostela, onde antes os cidadáns saían a comprar esquivando os coches e hoxe, pola contra, dispón dunha gran superficie de estancia, con bancos e con árbores. Tamén son exemplos emblemáticos os 2 tramos de Alcalde Marchesi que cosen esa rolda peonil que hoxe ten máis de 3,5 kilómetros, a que neste mandato se sumará a Sagrada Familia coa humanización prevista na rúa. Había moito tempo que non se actuaba con tanta determinación nese cinto de barrios populares como está facendo este goberno, consciente da importancia crucial que teñen os barrios para a cidade, do que son a súa columna vertebral e que seguirán estando no centro das nosas políticas no que queda de mandato e máis alá. Nesa liña de transformacións, hai 5 anos tampouco existía Bicicoruña tal e como a coñecemos hoxe. Non había bicicletas eléctricas, hoxe temos 262 en funcionamento. Había 23 estacións, hoxe son 49 e outras 30 en proxecto. Chegaremos a 90 en un futuro próximo. Podemos tamén comparar o número total de usos de Bicicoruña. No 2019, de xaneiro a decembro, o servizo tiña un total de 206.946 usos. Agora, antes de rematar este primeiro semestre de 2024, superamos xa o medio millón. Máis do dobre na metade de tempo. Cifras que reflicten un estilo de mobilidade de capital europea avanzada que é onde debe estar a Coruña. Son cifras que poñen de manifesto ese cambio e que nos vindeiros meses e anos seguirán asentándose, xa non como unha alternativa á mobilidade convencional, senón como a opción prioritaria. O modelo de Bicicoruña non naceu por azar, puxémolo en marcha para dar alternativas viables ao vehículo privado e para apuntalar as nosas políticas ambientais. Só o ano pasado aforramos a emisión á atmósfera de 752 toneladas de monóxido de carbono grazas ao uso da bici fronte ao vehículo privado. Hai anos que en Europa se falaba do modelo de Ámsterdam, agora en España tamén se fala do modelo da Coruña, a cidade española onde máis creceu proporcionalmente o uso das bicicletas. A esa aposta pola mobilidade sostible súmanse as bonificacións no transporte público aplicadas nos últimos 2 anos xunto ao MITMA e a UDC. Mais como cidade temos o reto de actualizar o noso servizo de transporte público urbano, un dos servizos máis demandados e máis usados. O meu compromiso é sacar a licitación a redacción dos pregos antes de que remate o ano, co obxectivo de iniciar un proceso participativo que nos permita avanzar na modernización dun servizo que precisa adaptarse aos novos tempos. O segundo cambio é o do modelo económico. Outra das grandes transformacións que se viviu e está a vivir a Coruña é o cambio do seu modelo económico e industrial. Hoxe a Coruña é unha cidade que estuda, que vive e que traballa na tecnoloxía.
Dunha banda, que case a metade das empresas TIC de Galicia se localicen na Coruña e a súa área e precisen de man de obra cualificada para seguir desenvolvendo a súa actividade, e que hoxe existen máis persoas traballando no sector TIC que na pesca, o que fora a grande actividade económica da comunidade. Como Goberno entendemos ese cambio, esa crecente necesidade e quixemos impulsalo coa cidade das TIC e coa ESIA. Os dous principais proxectos tecnolóxicos institucionais da cidade, consolidando a Coruña como polo de atracción de talento para atraelo, mais tamén para retelo, porque a nosa mocidade pode saber que ten un futuro laboral pleno na súa cidade en sectores de enorme proxección. Como saben, a cidade das TIC será xestionada a través dunha sociedade formada polo Concello e a UDC, e o noso compromiso é constituír a sociedade xestora antes de que remate o ano, trámite no que xa estamos traballando da man da Universidade. A segunda gran transformación foi a social, ampliando e consolidando esa magnífica rede que existe na cidade, como fixemos apostando pola gratuidade das escolas infantís municipais ou creando novos programas para atender a novas necesidades como Coruña Acompaña. Hai 5 anos, os rapaces e rapazas facían botellón nos xardíns de Méndez Núñez. Hoxe recuperaron o seu esplendor e a Tochas e Catro Camiños enchéronse de mocidade cos novos espazos xuvenís das naves do Metrosidero e o Remanso, xunto co skate park e a pista multideporte de José Toubes. A Coruña tamén viviu nestes últimos 5 anos un impulso ás súas infraestructuras, algunhas mesmo que levaban décadas prometidas e cuxo desenvolvemento real non viu a luz ata o pasado mandato. Son exemplo en colaboración con outras administracións, a pasarela de Pedralonga, que hoxe xa conecta os barrios de Paravea e Pedralonga, a estación intermodal en execución e cos traballos avanzando a bo ritmo, o enlace ferroviario a Punta Langosteira, que permite a viabilidade e futuro económico do Porto Exterior ou o Novo Chuac. Mais tamén espazos municipais nos barrios da Coruña, como o Corredor Verde de Novo Mesoiro ou a pista de patinaxe, o aparcadoiro Adolfo Suárez en Bisma, a nova pista de skate no Parque de Irís ou o Centro Deportivo do Castrillón aberto logo de décadas de espera por veciños e veciñas. Nos vindeiros meses sacaremos a licitación a xestión dos centros deportivos do Castrillón e San Diego, asentando como compromiso facelo antes de que remate o ano. Tamén a renovación do mercado de Durmideiras ou dos campos da Torre, homologados para xogar ao rugby e que contan xa cun servizo de cafetería, algo que era moi demandado polos usuarios. Aproveito para anunciarlles que antes de que remate 2024 sacaremos tamén a licitación o Plan Director das instalacións deportivas co obxectivo de mellorar a rede de espazos para uso dos clubes da cidade, o que son un dos nosos maiores tesouros. Ademais, en relación co impulso ás infraestructuras, quero anunciar o noso compromiso coa licitación das obras para rehabilitar Santa Lucía e co novo contrato da planta de residuos de Nostián. Ambos sairán a contratación nos próximos 6 meses. A estas grandes actuacións súmanse outras pequenas ligadas á posta en valor do espazo público, como renovados parques infantís con preto de 25 intervencións e máis de 750.000 euros de investimento, que ademais incorporan xa xogos inclusivos para que todos os nenos e nenas poidan xogar en igualdade de condicións. Neste sentido, podo comprometer a presentación do Plan de Parques Infantís 2025-2030, que terá o obxectivo de que haxa un parque infantil a menos de 10 minutos para cada familia, ou as máis de 50 paradas de autobús accesibles xa executadas, que serán 11 máis a través dos fondos Next Generation. Todo elo para facer unha cidade máis dinámica, máis inclusiva e unha cidade modelo para outras cidades. Un liderado que recuperamos dende moitos sectores e que nos axudou a volver a posicionar a Coruña no mapa. O posicionamento de cidade, nese sentido, é outra das cuestións das que quero falar. A aposta pola cultura e o cambio na estrategia turística tamén nos deron un importante pulo para acadar ese posicionamento. Hoxe a Coruña forma parte das xiras internacionais de grandes artistas. Nos vindeiros meses teremos, por exemplo, a Maná, Ricky Martin, a Luis Miguel ou a Rod Stewart. Mais nos últimos 5 anos tamén puidemos disfrutar
dos Black Eyed Peas en Riazor, de V40, de Primal Scream no noroeste ou de Rosalía e Van Morrison no Coliseum. Unha aposta cultural que se suma á aposta por acoller grandes eventos e congresos, como o WOMEX, basándonos nunha estrategia máis e poñendo a disposición os nosos recintos e espazos para elo. E combinamos sempre esta visión internacional coa defensa da cultura propia de Galicia nunha aposta que vai desde o asociacionismo da cidade a eventos xa históricos, como o concerto das Tanxugueiras na praia de Riazor que reuniu a 80.000 persoas. A Coruña é a capital cultural de Galicia e da galeguidade aberta, plural e modernista, unha posición plenamente recuperada e consolidada nestes 5 anos. Tamén en liña co desenvolvemento tecnolóxico, a Coruña converteuse neste último lustro na sede permanente de Ecosystems 2030, un dos eventos TIC máis importantes do mundo, con representantes gubernamentais de diferentes puntos do globo e relatores das principais tecnolóxicas do mundo. En total, nestes últimos 5 anos celebráronse máis de 500 eventos e congresos, reunindo en torno a 302.000 persoas na cidade. Mais ese liderado hai que cultivalo e, como digo, non con luces curtas, senón longas, dende unha perspectiva ampla e que permita ver cales son os pasos a seguir. O balance de transformacións que marcaron o último ano, paso a detallalo, porque consolidan as bases da segunda gran modernización da Coruña. O Plan Estratéxico 2030-2050 é o primeiro deles. Quero destacar a posta en marcha deste plan, que, como saben, terá Isabel Pardo de Vera á fronte da Dirección Técnica, un plan ambicioso e de cidade no que queremos contar con todos os sectores sociales, económicos, deportivos, mais tamén o sector institucional, como saben, cos exalcaldes da cidade. O compromiso que a cada goberno é constituir os órganos do plan no vindeiro semestre. Este último ano tamén estivo marcado pola aprobación dos orzamentos municipais de 2024, o instrumento que permitirá dar o impulso á segunda gran modernización da Coruña. As contas ascenden a 375 millóns de euros, 65 máis que nas anteriores, un aumento de máis do 20%, e que teñen como obxectivo consolidar o modelo de cidade. Dos 375 millóns de euros recollidos, máis de 90 serán destinados a investimentos para seguir avanzando na dinamización e posta en valor da Coruña e dos seus barrios. Destaca a posta en marcha do Plan de Humanización e Investimentos nos barrios da cidade con máis de 26 millóns de euros. Desde inicios deste mandato contamos xa con 112 intervencións en contratación, adxudicadas, executadas ou en proceso de execución, nas que mobilizamos un total de 51 millóns de euros. Por destacar algunhas, pois esas 10 renovacións de parques infantís que xa están executadas. Ademais, neste último ano, é dicir, dende o 15 de xuño de 2023 ata hoxe, o Concello leva executados un total de 42 millóns de euros en obra pública, mostra dese liderado recuperado na xestión e na transformación da cidade. Neste último ano, se iniciaron ou están en proceso de contratación un total de 17 intervencións por valor de 9,53 millóns de euros. Destacamos a finalización da renovación do paseo marítimo e reurbanización entre as Ánimas e o cemiterio de San Amaro, a humanización de Severo Ochoa ou a mellora de accesibilidade na Rúa Pose. Tamén temos en marcha, como saben, a reurbanización da Rúa Puente, Manuel Ferrol, a mellora de accesibilidade da Rúa Betanzos. Tamén comenzaron as obras na Rúa Bergondo e Casanova de Irís para reordenar ese cruzamento e a reurbanización da Rampladón Matadoiro. Esta semana tamén empezan as obras de mellora de accesibilidade da Rúa Castaños e das 16 paradas de autobús na Rúa Curtis, actuaciones que veñen financiadas cos fondos Next Generation nesa segunda convocatoria. En relación á posta en valor do espazo público, quero anunciar que estamos traballando na ordenanza de terrazas e que nos vindeiros meses nos reuniremos co sector para tratar este documento. O obxectivo que temos é que quede definida antes de que remate 2024. Tamén iniciamos unha importante obra, como é a obra de reurbanización de San Andrés, unha das máis importantes do mandato que vai supoñer a recuperación da que fora a principal arteria comercial da Coruña. Un investimento de 3,2 millóns de euros que van a recuperar a súa configuración orixinal como bulevar, con máis espazos pionís e coa incorporación de 80 novas árbores que se unen ás 1.200 que levamos xa plantadas.
O plan de traballo establecido en 3 fases vai a bo ritmo. Esperamos poder abrila definitivamente en febreiro de 2025. E outro dos grandes investimentos en marcha nos barrios, como saben, a renovación integral do mercado de Monte Alto, que se iniciaba no ano 2023 cun investimento de 9,9 millóns de euros para modernizar unha das principais infraestructuras do barrio, o maior investimento neste barrio de Monte Alto en décadas, que ademais vai permitir a remodelación de 15.000 metros cadrados de espazo público. Como tamén se está investindo na Casa de Veduría, 2,8 millóns de euros para rehabilitar completamente ese inmoble que será de uso público. A intervención rematará este ano e o noso compromiso é que antes de que finalice 2024 estea aberto, ao igual que estarán finalizadas as obras do Centro de Baixa Exixencia e do novo Centro Cívico do Birloque. Outra das importantísimas intervencións para este mandato é a remodelación dos cantóns, o que marca a fase cero da integración do porto na cidade, un proxecto que presentábamos o pasado martes e co que achegaremos 9.500 metros cadrados de uso peonil, configurando a nova porta de acceso aos espazos portuarios coa peonalización de Entre Xardíns, un proxecto que conta cun investimento de 8 millóns de euros e marcará un antes e despois na configuración urbana da cidade. Nesa liña, a de futuro e a de configuración urbana, quero destacar evidentemente a asinatura do Protocolo Coruña Marítima para a integración do porto na cidade, un acordo histórico entre administracións necesario para levar a cabo e liderar dende o Concello a maior transformación urbana da Coruña. Este mesmo mes aprobaremos a creación da Comisión Coruña Marítima, que presidirei eu como alcaldesa logo do acordo asinado, en a que contaremos con representantes de todas as administracións implicadas para ir definindo o cronograma para os vindeiros anos. Neste sentido, a recuperación do diálogo constructivo con outras administracións creo que debe poñerse en valor. Contamos co apoio decidido do Goberno central, pero tamén fomos capaces, en cuestións de tanta relevancia como a dos terreos portuarios, de chegar a acordos coa Xunta de Galicia, cousa que agradezo e que estou segura que terá continuidade por moitos anos. Considero moi importante este punto porque coido que o Goberno que eu lidero foi capaz de rachar cun obstáculo demasiado asentado no marco tradicional do Goberno autonómico, que nas últimas 5 décadas sempre mirou con desconfianza cara ás grandes cidades, moi especialmente a Coruña, que non sempre foi tratada como merece e como o que é, o gran motor do país. Tendimos a man, pero puxemos unha condición irrenunciable, que a Coruña sexa tratada pola Xunta como merece. E creo que o estamos conseguindo. Para este Goberno e para esta alcaldesa, o ben da cidade está por riba de calquera outra consideración, como a partidista. E fomos capaces de que así o entenderan tamén na Xunta, o que se trata dun avance significativo. Tamén aprobamos este ano definitivamente o primeiro Plan Municipal de Saúde Mental, un dos grandes compromisos adquiridos para este mandato e unha das principais iniciativas en materia de benestar social a que se vai unir a elaboración do Plan de Inclusión Social neste segundo semestre de 2024. Nos orzamentos tamén aprobamos poñer en marcha un plan de vivenda 2024-2030 dotado con 13,22 millóns de euros co obxectivo de dar resposta á crecente necesidade de vivenda. Recolle a posta en marcha dun programa de adquisición de solo para vivenda en aluguer dotado con 2,5 millóns de euros co obxectivo de mercar solo para sacalo en concesión e construir vivenda en aluguer a prezo taxado que dependa do Concello. E tamén 2 millóns de euros para bolsas en rehabilitación e accesibilidade. E partidas específicas, como máis de 1,8 millóns de euros para iniciar a construción dun edificio de 50 vivendas públicas no barrio de Xuxán, a que se sumará a promoción pública en Marqués de Pontejos que vai rematar este mesmo ano. Este plan de vivenda 2024-2030 permitirá a construción de máis de 4.000 vivendas neste período co desenvolvemento urbanístico dos polígonos con vivenda de protección. Un deles é a urbanización do polígono de Visma. A finais de decembro aprobábamos definitivamente o proxecto de urbanización na que se prevé a creación dunha bolsa de case 3.600 novas vivendas, das que o 26% serán de protección oficial. E tamén demos conta da aprobación da tramitación do convenio para o Parque
da Agra, polo que o barrio da Agra do Orzán pasará a contar con preto de 5.000 metros cadrados de espazo de uso libre. O pasado mes de abril dábamos conta dunha noticia que sen dúbida marcou este último ano e tamén a historia da cidade, como foi o desmantelamento do poblado da Pasaxe recuperando un espazo emblemático. Un traballo que culminou este 2024, 38 anos despois, coa relocalización de todas as familias do poboado en vivendas. No pasado maio, aprobábamos en sesión plenaria e por unanimidade iniciar os trámites oficiais para a recuperación da Casa Cornide, levando a cabo a revisión de oficio das resolucións que tomou o Concello no ano 1962 e que permitiron que a Casa Cornide rematara nas mans da familia Franco. Foi un dos compromisos no primeiro mandato para o que fomos dando pasos e culmina neste. Como Concello xa instamos ao Ministerio de Educación e ao Ministerio de Facenda que realicen tamén unha revisión de oficio da permuta para anular as dúas decisións, o allamento da propiedade municipal e a adxudicación en poxa da Casa Cornide. Vou rematando. Quero aproveitar esta sesión para dicir que todo este traballo non sería posible sen o equipo de goberno que me acompaña e sen o equipo de persoal municipal que cada día traballan con nós para lograr esa segunda gran modernización da Coruña. Unha modernización que precisa de diálogo con outras administracións, tal e como vemos demostrando dende o ano 2019 ata o día de hoxe. Cos veciños e veciñas, cos que seguindo o compromiso adquirido na miña toma de posesión, me veño reunindo desde setembro, visitando preto de 25 asociacións veciñais no último ano. Co resto de representantes municipais, membros da corporación, así o demostran os 282 asuntos aprobados dos 285 que levamos a pleno nos últimos 5 anos, o que supón un 98,94% dos asuntos aprobados, dos que 222 o foron sen votos en contra. Ás veces é difícil asentar maiorías, mas penso que a Coruña o demanda e o noso deber é traballar para que así sexa, deixando a un lado as diferenzas, deixando a un lado as discrepancias e buscando o que nos une, poñendo a Coruña no centro. Penso que esa máxima é a que seguimos e que o resultado está claro. A Coruña está moito mellor agora que hai 5 anos. Recuperamos a nosa posición de referencia e están en marcha multitude de proxectos que definirán o futuro da cidade co que podemos ser optimistas. Os coruñeses e coruñesas séntense cómodos como nunca coa súa identidade, como puidemos presenciar nas rúas nos últimos meses. Volvemos a marcar o noso liderado en Galicia, a referencialidade en España e a mirarnos en Europa. Temos ambición e presentamos resultados efectivos. Representamos un proxecto de progreso que leva un lustro dando froitos. Creo que podemos estar orgullosos e orgullosas de onde estamos agora mesmo, mais queda moito traballo por diante. Son realista e considero que aínda é posible mellorar a xestión e a velocidade a que estamos traballando e, polo tanto, comprométome firmemente a facer o posible para que así sexa, tomando as decisións necesarias para garantir o mellor futuro para a Coruña, porque a Coruña o merece. Os coruñeses e coruñesas confiaron en mí, confiaron en nós para facelo posible e temos que estar á altura porque confiamos e porque queremos a Coruña. Moitas grazas a todos e a todas.